Vamos a dar paso a segunda palestra de hoje. Está muito bem, sim, né? Vamos dar começo com a conferência de Rodrigo Resino, que bueno, é historiador, arqueólogo, trabalhou, digamos, no Museu do Concello de Vigo, pero sobre todo o que valoramos é do que tamén nos vai a falar vai ser do seu libro que escribiu de investigación do Imperio Romano á Idade de Media, que lleva o primeiro premio da Historia Medieval de Galicia no ano 2004. Ben, eu, ainda que un home novo, podería tamén falar do seu currículum, pero bueno, quizáis o que ten que falar é, vou lle dar paso xa para que nos diserte coa conferencia. Bueno, moitas gracias a todos. Moitas gracias á Asociación Cultural Monte Astrela pola invitación. Penso que é moi interesante que se fagan este tipo de actos nos que os que somos máis ou menos expertos nun tema teñamos a oportunidade de transferir un pouco o coñecemento que se fai no mundo académico á sociedade dun xeito, pois, tratamos de que se xa un xeito ameno e que pode ser entendible, pero ao mesmo tempo, pois, que pois, un xeito riguroso, non? Que é algo que pois, falla moito e que penso que é moi necesario. Entón, eu o que vou facer agora é tratar de explicar un pouco que é isto do Reino Suevo, como pode entenderse o Reino Suevo, non? Que é o que nos interesa o Reino Suevo, que significou a partir do registro arqueolóxico e do registro documental. O registro arqueolóxico, Felipe Arias fixe un repaso pois, que eu penso que é moi completo, non? Sobre o tema, pouco máis hai que engadir. O registro documental falase un pouco menos dele, agora vou comentar un par de cousas. Despois vou comentar tamén, que é algo moi importante do meu punto de vista, como é que se construa a historia, é dicir, como é que nos facemos a historia para que podades entender as diferentes perspectivas que hai sobre o Reino Suevo, as antigas, as desbotadas hoxe en día, e as máis modernas, que dan conta de varios fenómenos distintos, que son de importancia para, en parte, para entender o Reino Suevo e tamén, pois, para reflexionar sobre temas actuais, non? Porque aínda que a Idade Media parece unha cousa así como moi lonxana, exótica, pois tamén estudar a Idade Media e historiala serve tamén para reflexionar sobre pois, aspectos hoxe en día moi actuais, non? Como pode ser a estratificación social, que é un Estado, que é o que fai que se cree que é un Estado e se lle cree un Estado, ese tipo de cousas, non? E o tema da identidade, etnicidade, todas estas cousas, son cousas que ainda hoxe, pois, seguen a ser da actualidade o seu xeito, non? Pero que tamén están presentes no que é o Reino Suevo o seu xeito tamén, non? Non son estritamente equiparables, pero así que serven para facer unha reflexión xeral sobre o tema. Bueno, a maiores do registro arqueolóxico, eu apuntarei unha cosa máis a parte da que comentou Felipe Arias, temos un registro documental. O que nos interesa saber do registro documental e de ciertas fontes escritas que tratan sobre o período do Reino Suevo é isto. Temos o relato de Idacio, que é un relato o máis importante que temos, que remata a pois sobre mediados, un pouco antes do século V. E despois temos a Pablo Rosio, e cando se remata con a crónica de Idacio, na data exacta, agora non a lembro, pero bueno, nesa data, a partir dese momento temos un vacío historiográfico que son chamados os tempos oscuros, que son casi 100 anos, e voltamos a ter documentación escrita sobre o Reino Suevo nos concilios de Braga, nos que aparece de novo un Reino Suevo estructurado. Con Idacio vemos como o Reino Suevo é conquistado polos visigodos, é desfeito, aparece unha serie de faccións lutando entre sí, despois veremos como se poden entender estas faccións, e casi 100 anos despois aparece de novo o Reino Suevo, nos concilios de Braga reorganizándose de novo e creando unha estructura organizativa peculiar e propia do mesmo. Bueno, como entender o Reino Suevo? Antes de nada, hai que dicir que bueno, os arqueólogos e historiadores, cando falamos do que aconteceu, cando explicamos a historia das cousas, non partimos só dende a documentación arqueolóxica e a documentación escrita por si mesma, é dicir, tanto os restos arqueolóxicos como as crónicas do momento, non se explican a si mesmos. O que temos que facer é
usar un contexto, una teoría que hay alrededor, que nos indica cómo entender os achadegos materiais ou os documentos escritos do momento. Unha perspectiva que será máis ou menos adecuada según explique máis ou menos tanto as crónicas do momento como, como os achadegos materiais que temos. Dentro do reino xego hai dos enfoques distintos para explicarlo. Un enfoque que foi que herdeiro da historiografía do século XIX e que se mantivo máis ou menos intacto ata os anos 70 é o enfoque etnicista. Este enfoque parte dunha idea sobre o funcionamento das sociedades que afirma que a historia, o devenir das sociedades e como funcionan as sociedades pode entenderse desde un punto de vista das etnias. É dicir, que cada etnia, cada grupo étnico ten un xeito particular de traballar, de funcionar, que o identifica e iso é o que nos pode servir para explicar todo o que aparece nas fontes descrito e o que aparece no rexistro arqueolóxico. Desde este punto de vista, os suevos son un pobo que é unha etnia que ten un rexistro arqueolóxico propio e que fai tamén unhas obras crea tamén unha documentación propia. O que explica a historia é a identidade. A identidade étnica. Bueno, isto é algo que naceu da historiografía romántica e teña tamén un sentido político, no senso de que, por exemplo, aquí no, en Galicia creouse un discurso étnico alrededor do reino suevo e das historiadores románticos como Biceto, Murguía, que afirmaba que fronte a etnicidade, digamos, española, que sería pois romano, íbero, romano e visigodos, en Galicia tiñamos unha etnicidade propia que sería celtas, suevos, celtas e suevos, non? Digamos que a historia podría entenderse como esas, a historia destes grupos étnicos, ou desta etnicidade, desta identidade. Desde este punto de vista, o reino suevo pode entenderse como o inicio dunha xermanización. Chegan os suevos, que teñen un grupo étnico determinado, entón chegan aquí a sangue lume e impoñen o seu xeito de vivir típico da súa etnia, que sería a xermanización, esta imposición. Bueno, isto hoxendía está desbotado porque este modelo étnico-cultural, dependente de entender a historia, fai auga por todos os lados. En primeiro lugar, un modelo étnico que foi utilizado nos anos 30 polo fascismo para justificar a súa historiografía nacionalista, non? De feito, os historiadores que ata os anos 60 se recuperaron disto, como por exemplo Casimiro Torres, tiñan como exemplo a obra dun historiador alemán que ya dico que falaba da etnicidade dos povos xermánicos e que adicou a súa obra máis importante a Hitler. Todo ese discurso etnicista foi completamente desbotado non só polas súas implicacións políticas, porque toda a historia tamén ten unha implicación política, senón polo porque non dá conta da realidade dos textos e da arqueoloxía que temos. Non dá conta, en primeiro lugar, porque non temos, aquí non existiu ningún tipo de xamanización. O suevo seguramente era un grupo de xente que non pasaba dos 200.000 persoas e que se sentaron sobre todo no triángulo que vai de Braga a Tui e o de Porto. A súa cultura material, como vemos de ver con Filipe Arias, non aparece por ningún lado. Aparece simplemente pois esas fibelas de cinto, pero esas fibelas de cinto non son xermánicas, é dicir, non se corresponde con ninguna etnia xermánica determinada. Estas fibelas son o que se chama moda danubiana. A moda danubiana era un xeito especial de vestirse que había na zona do Danubio, que estaba determinado por unha serie de intercambios culturais entre povos de moi diferente procedencia, povos xermánicos, os hunos, os alanos, etc. E esas diferentes influencias tuve unha moda que era un xeito de vestirse que os provinciais romanos, por exemplo, xente de Galicia que iba ao Limes danubiano ou a fronteira do Danubio, chegaba ali e adoptaba. Porque, ademais, todos estes temas, as fibelas, todo isto, eran objetos de prestixio, eran moitas veces regalos que se daban para marcar o prestixio e mesmo eran regalos que se daban dentro das propias unidades militares romanas. Entón, podía ir un aristócrata romano a facer un servicio militar na zona do Danubio
le podía recibir como regalo pues un cinturón de este tipo que marcaba su estatus dentro del desierto romano. Vale, entonces era algo, era una moda, un sitio de vestirse que tenía su prestigio, pues se de moda los séculos 4 y 5 y que fue se elevando por todo el Imperio Romano, no solo por los pueblos germánicos, sino también por las propias provincias que iban adoptando esta moda danubiana. Esta moda danubiana tiene varias influencias. Tiene una influencia que es una cultura que se llama de Tschernachov, de Sintana de Mures, que está asociada a aristocracia una, es decir, a los de Atila, eran gente que dentro de la corte de Atila pues hacíase regalos entre ellos, en plan, pues por los servicios prestados se regalaban pues figuras de oro, por ejemplo. Entonces es un objeto de prestigio que se intercambiaban entre oficiales del ejército romano también, porque el ejército romano también estaba muy germanizado, no había muchas unidades germanas. Después hay otra cultura que era de Tschernachov, perdón, que se caracteriza por otro tipo de fibelas que circulaban entre la aristocracia germánica y romana, y que incluye también, por ejemplo, peines, un peine que apareció en el cabello, pues es parte de esa cultura. Entonces, esto también nos indica que no podemos hablar tampoco, o hoy en día no se puede hablar, de etnias puras, es decir, los germanos estaban muy romanizados. Los visigodos, por ejemplo, estaban muy romanizados, estaban cristianizados, había una permeabilidad continua entre el mundo romano y el mundo germánico. Hoy en día no se puede hablar de una cultura germánica pura, igual que no se puede hablar de una cultura romana pura. Eso, ese contraste entre cultura romana y germana ya no se afecta. De hecho, por ejemplo, el famoso cementerio de los visigodos que aparece en la meseta, sí que hay elementos de esta moda danubiana, de este sitio de vestir que traía consigo aristocracia germánica y que traspasaba a aristocracia provincial romana, pero también acéptase que estos cementerios no implican que se enterrasen allí solo visigodos, sino que puede haber una mezcla, se enterrasen visigodos, gente de las provincias romanas, etc. Entonces, desde este punto de vista, o que la identidad étnica está empezando a perder peso como modelo explicativo de lo que está pasando. Otro ejemplo, por ejemplo, son las dadas de Estola. Las dadas de Estola que se comentó Felipe Arias, fueron identificadas como algo suevo y hoy en día, pues, tanto en el norte de Portugal, donde siempre, como en Galicia, donde fue poco, asúmese que algo alto medieval. ¿Por qué? ¿Qué pasó? En Galicia, Chamoso Lamas y Casimiro Torra, sobre todo, cogieron este modelo étnico de explicación y aplicaron en Galicia. Y a partir de sus excavaciones dijeron, bueno, pues aquí, étnicamente, lo que topamos de los suevos son pasados de Estola, estas fibelas de cinturón. Ahora estamos a ver pues, que eso no es así, que este modelo étnico no funciona para explicar eso, para explicar este periodo. Bueno, ¿quiénes eran los suevos entonces? Hoy en día, en la antropología histórica de los pueblos germánicos, lo que se acepta es que todos estos pueblos que conocemos como suevos, vándalos, alanos, visigodos, eran pueblos que tenían una composición cultural muy variada. Lo que pasaba era que se creaban y desfacían continuamente. Había lo que se llama una etnogénese. Etnogénese significa creación de una etnia, ¿no? Entonces, por ejemplo, en el caso de los suevos, sabemos que había grupos de tribus, entre comillas, o grupos culturales germanos muy variados. Marcomanos, cuadros suevos, alanos, que no eran germanos, sino que eran sinetes que venían de ese estepo de Mar Negro. Y mismo también podría haber campesinos de Panonia, que es una zona dentro del Imperio Romano. ¿Qué es lo que pasó? En el 409, sabemos gracias a San Martín de Tours, que no, o día de Nadal, o Rin, Xeuse. Esto fue aprovechado por una serie de grupos de gente para pasar o Rin, entrar en el Imperio Romano. ¿Por qué atravesaron o Rin? Porque unos años antes, toda a zona máis ao lado do Danubio foi conquistada polos hunos. E os hunos o que fixeron foi destruir unha serie de estados que estaban en formación e forzar a migración pois, dunha serie de grupos humanos que normalmente eran pois, aristócratas, que tiñan as súas comitivas, os seus dependentes, e que entraban moi ben a ser dependentes do novo poder huno ou cruzaban o Imperio Romano.
Bueno, bueno, 409 cruza segundo San Martín y Tours, non suevos vándalos e alanos, sino vándalos e alanos. Dous tipos de vándalos, os vándalos asdingos e silingos e os alanos. E os suevos aparecen, aparecen realmente cando entran na Península Ibérica, dicir, 410 máis ou menos, ¿no? Están todo 409 camiñando pola Galia, que é a toda Francia, cruzan os Pirineos e no 410 aparecen os suevos. O que hoxe en día se admite é que no ano, no 410 máis ou menos, produce un proceso de etnoxénese en Francia no que se crea o que se chaman os suevos. Alrededor dunha figura aristocrática que sería o rei Armérico, unha serie de grupos aristocráticos e de grupos de xente, xúntanse seguramente por razón de seguridade e de razóns militares, ¿no? Forman o grupo dos suevos como federal.